control. Esta modalidade deportiva aquí en Galicia está ganando cada vez máis novos participantes. Hoxe estamos en Vigo, no circuito de Zamil, onde veremos jóvenes promesas e grandes campións. Pois aquí temos un coche a radio control de gasolina a escala un 8, un octavo do que sería un coche de verdade. É un coche propulsado por un motor de gasolina de 2,5 centímetros cúbicos, leva un embrague con uns piñóns con unha corona que a través dunhas poleas impulsa hacia adiante. Controlamos o coche, o que é a dirección, dereita, esquerda, aceleramos e frenamos. Enganchei nesta modalidade pola emoción e o que se pode transmitir o coche en sí, non? Se chegas a sentir o coche e chegas a collerlle pasión, que podo garantizar que cando estás coa emisora esa sensación de decir, estou dentro do coche. É moi realista. Intentamos que la juventud se incorpore a este hobby y buscar la competitividad en esta actividad que es muy bonita, no sabría empezar de otra manera. Empecé eu coa categoría de meu pai e despois fui ascendendo. Bueno, o primeiro, o máis importante, pasalo ben, o motor é o máis necesario, despois a posta a punto, as rodas e todo iso. Cada 4 minutos temos que repostar gasolina o máis rápido posible porque senón xa vai todo tan justiño, milésimas, centésimas. Un equipo completo, alrededor dos 1500 o coche con motor electrónica e logo o que necesitas. As claves para gañar, eu creo que son o traballo no coche, entrenar moito, botarlle moitas horas ao hobby, ten moi pouca visibilidade. Eu creo que é un hobby que se está perdendo, un hobby que é moi bonito de disfrutar, se disfruta moito, e creo que se está perdendo, non se lle dá suficiente importancia. Vou con meu pai, pasamos ben, disfrutamos do hobby, e ao final iso é un vínculo que se crea a través do hobby que é moi bonito.